Boas tardes a todos. Damos comezo á sesión plenaria do xoves 27 de novembro de 2025. Antes de comezar o pleno e dar paso á orde do día, temos a declaración institucional do Concello de Lousame en relación ao 25N, que foi aprobada en comisión informativa, que vai ler a onde está? Está na documentación, pero tengo aquí un papel. Sí, aí lo... Que vai ler a Concelleira de Servicios Sociais. Vale. Declaración con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación de Violencia contra as Mulleres. O 25 de novembro celebrase o Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller. Trátase dun día no que, como sociedade, queremos amosar o noso máis profundo rexeitamento a todo tipo de violencia contra as mulleres, porque a dignidade de cada muller é innegociable. Respétase, protésese e deféndese. De feito, que a sociedade no seu conxunto debe asumir esta máxima e deben ser os poderes públicos os encargados de garantila. Porque non podemos esquecer que a violencia de xénero é un problema público e social de primeira magnitude, cuyas raíces se atopan na propia estrutura da sociedade, no seu funcionamento e na maneira en que asigna roles a homens e mulleres, creando unha desigualdade inaceptable. Deste xeito, a violencia contra as mulleres representa un ataque directo ao dereito á vida, á integridade física, á liberdade, á non discriminación e, en definitiva, á dignidade. Todos eles valores irrenunciables que proclaman tanto a Constitución Española como o noso Estatuto de Autonomía. Por iso, temos o deber de adoptar as medidas necesarias para facer reais e efectivos eses dereitos, algo que concerne de xeito especial ás administracións públicas. Os datos que coñecemos son pouco alentadores. As agresións sexuais e as violacións non paran de aumentar no conxunto da sociedade. Seguen aumentando tamén as vítimas da trata, seguense producindo asasinatos de mulleres a mans das súas parellas ou exparellas, mesmo no caso das mulleres que xa estaban dentro do sistema biogen. Porén, debe ser un obxectivo prioritario de gobernos e administracións acadar a eliminación de todas as formas de violencia que aínda hoxe afectan ás mulleres. Para ello é preciso a implicación e a concienciación da cidadanía, porque a violencia de xénero é un problema de todas e todos e, polo tanto, entre todas e todos debemos tentar derribar os muros de silencio que aínda a rodean. De igual xeito, tamén as mulleres e a sociedade no seu conxunto precisan de gobernos á altura das circunstancias, que tomen medidas axeitadas para erradicar a violencia de xénero en todas as súas formas. As administracións locais, autonómicas e estatais teñen a obriga de mellorar a capacidade da detección temperá de todos os tipos de violencias contra as mulleres e os menores, en coordinación cos servizos sociais e sanitarios. Dende o Concello de Lousame apelamos á tolerancia cero cos maltratadores para poñer fin a esta repudiable lacra e, xunto con toda a cidadanía, colaborar na construción dunha sociedade máis solidaria, máis equilibrada, máis igualitaria e sen discriminación. Ben, comezamos coa parte resolutiva do pleno. Punto número 1 é a aprobación das seguintes actas: sesión ordinaria do 26 de setembro de 2025, extraordinaria urxente do 30 de setembro de 2025, extraordinaria urxente do 7 de outubro de 2025, extraordinaria do 28 de outubro de 2025 e extraordinaria urxente do 6 de novembro de 2025. Non sei se hai algún comentario sobre este punto. Votamos entón, os votos a favor. Punto número 2, aprobación da unificación do IBI para o exercicio 2026. A proposta de acordo é a seguinte. Primeiro, aprobar o contido do informe proposta dos servizos técnicos municipais nos seguintes termos: declarar de especial interés ou utilidade municipal os seguintes inmobles nos que se desenrola total exclusivamente actividades agrarias gandeiras pertencentes ao sector primario, por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento de emprego que justifican tal declaración, aos efectos da obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IBI. Aí está a relación de titulares. Segundo, publicar no Boletín Oficial da Provincia o contido deste acordo, así como no tabuleiro de anuncios do Concello de Lousame. Terceiro, dar traslado do contido deste acordo ao Servizo de Xestión Tributaria da Deputación da Coruña, os efectos oportunos. Ben, teñen a documentación deste punto, isto traes ao pleno todos os anos, non sei se
queren facer algún tipo de comentario respecto a iso? Ningún. Votamos entonces. Votos a favor. Punto número 3 é a inclusión se procede de outros asuntos por razón de urxencia. Aquí hai dous asuntos que se lles foron remitidos por razón de urxencia. O primeiro deles é a modificación de crédito 28/2025. Primeiro temos que... A proposta da urxencia. Da urxencia, non? Leo, dou lectura ou... Bueno, non sei, queren que demos lectura á proposta de urxencia ou... No. Votamos entonces primeiro a urxencia da modificación de crédito, entonces, votos a favor. Damos lectura ahora ao acordo da modificación de crédito. A proposta de acordo sería primeiro, aprobar a tramitación urxente da modificación orzamentaria na aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015 do 1 de outubro do procedimento administrativo común das administracións públicas. Segundo, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 28/2025 coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto de acordo co seguinte detalle. Total de transferencia positiva 51.611,58 e de transferencia negativa a mesma cuantía. Terceiro, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 8 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as súas reclamacións ante o pleno corporativo. Cuarto, se transcorrido o prazo non se presentasen alegacións, considerarase aprobado definitivamente este acordo. Entrará en vigor coa publicación da súa aprobación definitiva expresa ou tácita no Boletín Oficial da Provincia. Ben, nos viron aí a documentación, a relación de facturas que se van a pagar con esa modificación de crédito que se aproba. E non sei se teñen algún comentario. Ningún. Vale, pues votamos entonces. Votos a favor? O segundo punto que se inclúe por razón de urxencia é a xustificación das achegas aos grupos políticos municipais de 2023 e 2024. Que leamos o tema da urxencia ou votámoslo directamente? Votamos a inclusión isto por urxencia, votos a favor. Leemos, por tanto... Si, a proposta de acordo sería único aprobar a seguinte conta justificativa relativa á aplicación das contías recibidas polos grupos políticos municipais, tal e como de seguido se indica. Están todas as contías co justificado e co reintegrado, está todo aplicado, está a conta justificativa a cero. Ben, bueno, sobre este punto que vamos ahora a aprobar, bueno, xo falamos na comisión, eu considero que isto é máis unha fonte de problemas que outra cousa e non sei se, bueno, xa está todo, tanto está todo o grupo socialista como o grupo mixto, todo, digamos, as facturas non xustificadas están xa reintegradas. Non sei se queren comentar algo respecto a isto, non, pois, eu, como xa lles dixen antes, respecto a este punto, antes de pasar á votación, o que si lles quero dicir é que para min, baixo o meu punto de vista, estas achegas aos grupos políticos municipales, tal como temos as bases de execución dos orzamentos e tal os criterios que hai que seguir para justificalos, eu considero que son unha auténtica fonte de problemas para todo o mundo. E creo que no momento no que estamos e no contexto que nos rodea, eu xa lles aviso que de cara aos orzamentos do ano 2026 o Concello de Lousame vai a eliminar as achegas aos grupos políticos municipales. Iso vai se traer nos orzamentos cando veñan, pero esa partida vai se eliminar porque considero unha que é unha fonte de problemas e outra creo que é unha maneira de ser máis transparentes e evitar problemas de cara ao futuro que vemos noutros sitios e já todo o mundo sabe o que se pode falar aquí. Entón, xa os quería comunicar
Hoxe que como estamos traballando nos orzamentos, pois se queren ter turno de palabra ou algo, non... Votamos a favor do acordo que leo a secretaria, entonces. Votos a favor? Pasamos á parte de control. Punto número 4, dación de conta das resolucións da alcaldía da 524/2025 a 670/2025. Punto número 5, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local, sesión do 23 de outubro de 2025. Punto número 6, dación de conta dos informes de intervención en relación coa estabilidade orzamentaria. Punto número 7, dación de conta do período medio de pago do terceiro trimestre do 2025. Punto número 8, dación de conta da designación de doña Begoña Maroñas como representante na Asamblea da Mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza a proposta do Grupo Político Municipal do PSDG-PSOE. Punto número 9, dación de conta da designación de don Ramón Manuel Martínez Real como representante na Asamblea da Mancomunidade de Concellos da Serra do Barbanza a proposta do Grupo Político Municipal do Partido Popular. Punto número 10, dación de conta da designación de membros nas comisións informativas a proposta do Grupo Político Municipal do Partido Popular. Punto número 11, dación de conta da resolución da alcaldía aprobando delegación especial, este é o caso de Jéssica Fernández Miguéns. E punto número 12, inclusión se procede de outras mocións por razóns de urxencia. Partido Socialista, Grupo Mixto. Punto número 13, probos e preguntas. Grupo Socialista? Sí. Bueno, aquí neste pleno falamos varias veces, mencionouse varias veces que a prioridade sobre as obras enviables pois era o trallato sobre os autobuses do transporte escolar. E entonces, non sei se pasaron de San Fins hacia Silva Redonda e por ali baixa o autobús do colexio. Eu como chofer cóstame creer que ese autobús non pase con moito traballo entre os baches que hai e as curvas que hai e cada vez hai máis baches e iso está intransitable. A pregunta é se teñen pensado facer algo sobre eso. Sigue. Encadenando con este tema, a mí chegaron información de que as empresas de transporte do transporte escolar que transmitiron varias queixas sobre a vegetación das árbores para pasar os autobuses. De feito, houve algún autobús que rompeu algún espello en ramas e polas das árbores que hai na carretera. Entendo que todo o que invada a vía pública en carreteras do Concello é responsabilidade do Concello. Polo menos notificarlle aos donos desas árbores ou podalas. Tamén me gustaría saber se van a actuar sobre isto ou non. Isto é sobre o tramo que hai tamén pasan os autobuses escolares, o tramo que hai desde o Cercal a Fruímena. Como sabemos, houve unha parte de eucaliptos e a xente de noite é un sitio con moita néboa, de pouca visibilidade, e como as raias non se ven, pois fiábanse das árbores que había pola beira da carretera. As árbores cortáronas e xa houve 2 saídas de carretera. Queríamos saber se van repintar esa carretera ou non. Outra pregunta é sobre que é o que sabemos sobre a instalación da fibra en Chave. Xa
se presentou unha moción non fai moito tempo, saber que se sabe sobre isto, porque a gente está preocupada sobre iso. E cerca da canteira de Tallara, iba a decir o nombre da empresa, no cruce de Pascual, ali sempre fai un charco de agua debido á corta dunha empresa madeirista que deixou as cousas mal, non sei se teñen. A nos constanos que a Comunidade de Montes si o transmiteu por un escrito a esa compañía, a esa empresa, pero aquilo sigue estando mal. Non sei se o Concello pode facer eso ou se o Concello, pois, cando hai unha corta, pois se deben de deixar uns cartos para ese tipo de gastos antes de facer as cortas, porque un problema non é só ali, está pasando en todos os sitios donde destrozan as cousas, pero depois nadie repón. É sobre a auga quente do pabillón. O pabillón leva sin auga quente casi 2 semanas. E os rapaces que van a entrenar ali, pois teñen que ir sin ducharse, porque a temperatura que hai hoxe en día, a partir das 6 da tarde, pois é complicado que se duchen unha auga fría. Non sei cal é a situación, pero a situación, a verdade é que ese vou a contestar agora mismo porque iso é debido, pode confirmar o Concelleiro de Obras, iso é debido a que se fixo unha millora de aforro enerxético, que se están cambiando, corríxeme se me equivoco, puxeronse os aerotermos, bombas de calor, porque había un gasto de propano impresionante. Iso é unha actuación subvencionada ademais ao 100% pola Xunta, non ten a chega municipal, entón evidentemente aproveitouse para facer iso e, claro, a obra implica molestias nese sentido. E este rematouse... Si, ahora están cas probas de... hai un período para probar, mas é función que quere decir. Claro, a obra como tal ainda foi ali o luns. Fomos o luns. o martes non había agua. Non xa, porque tangas... É dicir, o motivo non é outro que a millora do tema enerxético dali. Porque non se dá unha alternativa, xa que se están facendo ou que se fixaron os vestiarios abaixo, porque non se dá unha alternativa para, cando un estea listo, pois, empezar con outro. A alternativa se lle dou aos partidos de Liga, utilizaron o pabellón da piscina con auga quente. As outras actividades deportivas que son entrenamentos, en principio supoñen unha carga para o Concello que agora mesmo non se pode asumir. Pero xa che digo, a solución é o luns, se non é o luns, vai ser o martes. Estou de acordo con eso, pero ali van a entrenar rapaces de Lousame, non só de outros concellos. Si eso era o que se refería. Casi van máis de Lousame que de outros concellos. Terá que ter unha lista. Non ten unha lista de onde son para ese lado. Creo que sí. Mais? Sí. Unha pregunta sobre a titularidade do albergue de Toxos Outos. A información que a mí me fixaron chegar a concelleiros de hai moito tempo, que se fixera un contrato de concesión co Obispado sobre eso de 25 anos. E creo que se non se cumpleu, ten que estar a punto de cumplirse. Non sei cal é a situación. A situación é que está solicitada a reunión co Arzobispado arriba para renovar esa cesión de uso ou, bueno, igual encaixalo de outra maneira con usufruto. Pero está solicitada, estamos pendente porque hai que renovalo de unha ou outra maneira. Pero non se cumpleu o plazo de 25 anos. Se non está a punto, creo.
Non ten que estar a punto porque Sí. quem firmou esa acordo foi un alcalde socialista e levamos sin goberno socialista 23 anos. 22. Entonces, outra pregunta é sobre o punto limpo móvil, que vimos nunha resolución da alcaldía que se renunciou a subvención sobre ele e nos gustaría saber cal é o motivo. O motivo é moi sinxelo. O motivo é que iba a ser unha fonte de problemas. Porque o punto limpo móvil hai que... Quen o vai mover? Un traballador de Lousán, un traballador de Rois. Si pasa un accidente ali conducindo un daqui, quer decir, xeneraba unha serie de inseguridades que a decisión desta alcaldía foi renunciar a eso porque non víamos claro certas características de como se iba a empregar ou como se iba a levar a cabo ese servicio. Tanto, digo, por un tema de propios traballadores que iban a levar a cabo, por un tema de seguros do vehículo, por un tema de seguro de responsabilidade civil e demais. Entonces, por precaución e para evitar, pois tomouse a decisión de renunciar a ese asunto. Esta pregunta va un pouco porque no seu día xa se fixera esa pregunta aquí neste pleno, fixareu esa pregunta e eu trasladei que tampouco non tiña claro como iba a funcionar. Parece ser que sí estaba claro, que todo estaba clarísimo, pero ao final, pois, non estaba tan claro. Eu, o que lle podo dicir é que para evitar que sea unha fonte de problemas, eu prefiro renunciar a ela. A outra pregunta é sobre Pepito do Maestro, que se aprobou unha moción para facer unha homenaxe no 5º aniversario do seu pasamento e sai publicado no Correo Galego unhas declaracións da alcaldesa, da antigua alcaldesa, que se iban a organizar actividades de divulgación e a día de hoxe non sabemos ni cales son as actividades ni cando se van a levar a cabo. E creo que o ano do pasamento era este ano e se está acabando o ano. Descoñezo as declaracións das que vostede me fala. O que se lle podo decir é que o Departamento de Cultura, se non podo lle correr aquí a concelleira, está traballando neste tema que por razóns de datas, para non colapsar, digamos, con outras cousas, pois vai seguramente as primeiras actividades se farán durante o primeiro trimestre do 26, non? Porque seguramente, bueno, en xaneiro do 26 temos previsto outro, ou polo menos estamos intentando organizar outro gran acto co tema de cernadas, cas letras galegas, entonces, digamos, para non colapsar no mesmo mes varios actos deste tema, pois, pero bueno, a principios de ano terán novas de... Vale, e xa falou de Cernadas e Castro, non sei se sabemos algo do Día das Letras Galegas. A día de hoxe non sabemos nada, evidentemente. O que si lle podo decir é que desde o Departamento de Cultura estuve na colación de que estamos preparando os orzamentos do 26, no cal temos intención de levar unha partida específica para isto, para lanzar un programa apostando, digamos, seriamente pola candidatura de Cernadas por ano 27 con unha serie de actuacións e entonces por eso vamos a empezar en xaneiro con todos os actos e todas as actuacións que queremos levar a cabo. Entonces o que se está preparando desde o Departamento de Cultura un pouco toda esa previsión e planificación do que vai ser o ano 26, digamos, como se fora un programa específico para lanzar a candidatura de Cernadas ao ano 27. E cando foi? A semana pasada tivemos unha primeira reunión ou toma de contacto con
con Rivas Troitiño para entrevistarnos con él, porque quere colaborar con nós e, digamos, para empezar a establecer contactos de alguna maneira e empezar, se podemos, ir citándonos e falando cos distintos académicos, porque a través del podemos ir chegando. E, bueno, quero dicir, estamos planificando, estamos comezando como que serían os primeiros pasos dun programa para lanzar esa candidatura, que a intención é iso, comezar que ao longo do 26 sexa xa dedicado a potenciar e intentar que durante o 26, cando se dedique, se toma a decisión de quen se dedica no 27, pois ter opcións polo menos de presentar unha candidatura seria nese sentido. Pero bueno, como isto vai ir agora cos orzamentos e demais, pois xa irán recibindo información de todo o que se vai facer nese sentido. Nada. O resto de preguntas contesto no seguinte. Na colección de Cernadas de Castro, que eu xa traía porque foi unha moción nosa, cando fomos a Redacción de Galega, xa yo comentei, a antigua alcaldía dixo que se iba a facer un membrete específico que iba a salir en setembro, isto non saiu nada, pero claro, nesa reunión que nos dixo era que para isto dixese máis ou menos no mes de maio do 26, entón só temos, digamos, o primer trimestre para potenciar esta candidatura. Entón, o que ali se nos aconsellou foi, ese día, foi que intentáramos buscar os académicos, polo menos 3, porque necesitas a firma de 3 académicos para presentar a candidatura. Despois, se podemos conseguir 12, pois fantástico, porque xa consigues a candidatura. Por iso, a miña tema, e xa falei con vostedes en privado, é que temos que intentar canto antes conseguir os académicos para que non se desvirtúen en outras candidaturas, porque eu creo que sería algo moi beneficioso para o Concello. Temos a oportunidade histórica, aparte o centenario, etc. Que nós vamos a colaborar como todo agora neste tema con vostedes, xa lle dixen. Como xa lle dixen, bueno, en setembro foi o que foi o cambio de alcaldía e todo o que eso conlevou, pero non é algo que este parado, porque xa digo, xa tuvemos a semana pasada, fomos cos técnicos, máis a concelleira Maseu, a entrevistarnos con Rivas Troitiño, e a partir de aí para conseguir contactar cos primeiros académicos e incluso eso, xa lle digo que en xaneiro xa se farán temos por lo menos previsto unha posta de largo deste tema. Entonces, bueno, estáse traballando neso, non é que se este deixando atrás. Vale, mira, outra pregunta que tiña era sobre o centro de día. Levamos xa varios anos falando que íbamos a facer un convenio co Concello de Noia, pero non sabemos como está iso. Esperando que nos conteste, porque se lle enviou xa 2 veces, se non me equivoco. Pero bueno, Noia tamén tuvo cambio de goberno, pasou o que pasou, e estamos así. Vale, mira, outra pregunta era porque non teño constancia, fixos unha obra no campo da Forcosa foi un par de anos. Esa factura está pagada, porque hai uns veciños que din que está pagada, outros que non está pagada, entón xérame, bueno, dúbidas, normal, porque como hai unha confrontación entre veciños, un din que apagou o Concello, outros que sigue sen pagar, pois queríamos saber se esa obra a fixo o Concello e se apagou o Concello. Miro ya o seguinte pleno digo. Bueno, mañán vai a Diputación a obra do campo de fútbol xa, nos vindeiros días vai firmar, supoñemos que se vai firmar o convenio, non sei onde se vai firmar, se na Coruña ou aquí no Concello, non sei, pero nós como BNG gustaríamos estar ese día que se firma o convenio, porque estamos tamén traballando para que isto se siga adiante. Cando me entere de onde vai ser, que seguramente se enterará vostede antes que a min, falámoslo sin ningún problema. Despois era sobre a mancomunidade, non sei como, despois da asamblea, non sei se houve alguna reunión máis, ou tú has des alguna xunta. Houve unha xunta directiva na semana seguinte da asamblea,